crise do viño. Imagino que tamén preocupa aí tendo en conta que un concello moi evidentemente produtor de viño aquí na Ribeira Sacra. Somos quizás o concello que máis vive de cara ao viño, é dicir, é onde máis adegas hai, é onde máis viticultores hai, ainda que non é onde máis hectáreas de terreno hai, é onde máis hectáreas de terreno hai difíciles de traballar, digamos, onde máis ribeira hai. Aquí somos todos responsables, todos, desde os viticultores pequenos, os viticultores grandes, as adegas, o Consello Regulador, os alcaldes, a administración, todos somos responsables. Pero hai unha cousa, non? Agora dícese, todos, é que isto víase vir. Bueno, víase vir e veu. Pero a veces en conversacións privadas hai xente que pon nomes e apellidos de viticultores que dicen, eu levolle a unha bodega a Súbar da Parra e quédome cas súas viñas para facer viño na casa. Non, xente que o dice personalmente. Outros dicen, bueno, aquí entran continuamente camións de uvas do Bierzo que se compran a 40 ou 50 céntimos e depois se lle venden as bodegas a un 20. Vamos a ver, si pasan esas cousas desde fai anos, si se plantou onde cuadrou, si temos un límite de produción por hectárea que a xente dice, son 9.000 kilos, pero saco 14.000. Pero teño cupo porque teño dúas viñas da miña prima, que ela leva as uvas para casa, pero teño eu o cupo desa... É dicir, a veces hai xente que o fala en conversacións de bar, e outros dicen, con nombres e apellidos, esta bodega está metendo uvas de Castilla por a noite, aquela... Entonces, temos que facer todos os controles pertinentes, todos, eso non me toca a mí como alcalde, lógicamente, o que me toca a mí como alcalde tamén o vou facer. Acabamos de iniciar a conversación dicindo que Sober é un concello que vive, bueno, a principal fonte de ingresos de Sober está claro que é o viño, pero digo con toda a razón, todos temos que poñer algo, e os primeiros que teñen que poñer son eses que dicen que lle levaban a Retoral a Súbar da Parra que se quedaban cas uvas deles. Bueno, pois si se quedaban cas uvas deles, este ano quedanse cas uvas deles, non lle van quedar sin vendimiar. Bueno, sí. Quedarán ya da Parra. Digamos, que temos que todos mirarnos a nós mesmos e decir, por que chegamos a onde chegamos? Chegamos a onde chegamos porque hai menos consumo de viño tinto no mundo. Para nós eso non significa nada. Unha denominación pequena como é Ribeira Sacra, que influencia pode ter que haxa menos consumo de viño tinto no mundo. De acordo que hai que facer outro tipo de buscar outro tipo de mercado, facer outra comercialización, pero que é imposible é que haxa viños de Ribeira Sacra a pouco máis de 3 euros en superficies comerciales. Eso é vender o viño máis barato que o coste de produción, por lo menos algún. Eu teño unha viña, teño varias viñas, e teño unhas personas que mas atenden, e vendo as uvas a un bon precio, e perdo cartos. Decir, pero quero telas cuidadas, porque mellor en algún momento pois tamén quero facer viño eu. Vexo que os costes de produción me son moi superiores ao precio que me pagan por a uva. Entonces ten que haber os que venden o viño tan barato, non pode ser con uvas que costen o que costan as miñas, sacalas, porque nadie vai facer vender as cousas máis baratas do que lle costa facelas. Entonces, isto foi unha cadena que se, en vez de ir encadenándose eslabón a eslabón, convertiuse nunha espiral, é unha espiral que sigue medrando. Pero eu estou convencido, temos todos que poñer algo da nosa parte, todos, os alcaldes, os viticultores, as bodegas, o Consello Regulador e a administración. Pero tampouco podemos dizer, isto hai que arreglarnos, teñenos que pagar as uvas porque deixaron de comprárnoslas. Non, tenemos que ver a posibilidad de que as bodegas podan seguir comprando, de que os viticultores podan seguir traballando, e o que hai que conseguir é que suba o precio da uva, e para que suba o precio da uva hai que vender uns viños en condicións, con uns precios competitivos, e despois que sexan todo con
uvas de Ribeira Sacra, tampouco poden costar igual as uvas dun punto da Ribeira Sacra que outro, porque onde se pode traballar con un tractor costa moito menos a produción dun kilo de uvas que onde hai que ir facer todo a mão. Bueno. Son unhas declaracións lamentables, por non usar outro termo, pero que non nos parecen unha casualidade, porque tamén o alcalde de Chantada tense referido ás uvas que entran de fora, non? Eu creo que o Partido Popular está intentando facer un discurso de que aquí todo o mundo participou dun sistema corrupto. Creo que é un discurso moi perigoso porque mina e dinamita a credibilidade de toda a denominación de orixe. Creo que neste sentido o Partido Popular, para salvar o seu cu, está queimando a denominación e a credibilidade das viticultoras e das adegas da Ribeira Sacra, e iso é algo moi grave. E, ademais, este tipo de declaracións que distribúen a culpa entre todo o mundo, como se todo o mundo participase desa corrupción e fose culpable, que por un lado non é certo, e por outro lado esconde unha realidade, que non se lle pode incriminar o mesmo a quen participa para chegar a final de mes dun sistema que ten unhas normas que el non crea, que aquelas persoas que son as encargadas de velar polo cumprimento das normas. Onde estaba o Consello Regulador, onde estaban os vedores, onde estaba digamos, a xente que tiña que controlar, a comezar pola Consellería de Medio Rural e a Xunta de Galiza, que tiñan que controlar que se fai na Ribeira Sacra, si só se mete uva de aquí ou se trae uva de fora. Entón eu creo que hai certos discursos que xa nin se deberían facer. A parte de perigosos, son, eu creo que, insultantes para a intelixencia, e é rirse do traballo e é rirse do esforzo de moitas persoas neste territorio. Se o Partido Popular non quere facer nada e quere vender o territorio e que en vez de ter isto teñamos monte ou cousas peores, pois que o diga claramente, que diga que non vai mover un dedo pola Ribeira Sacra, que diga que as medidas que sacou simplemente van garantir a rendibilidade das grandes adegas, pero que van deixar na estacada os viticultores, que explique por que non pediu unha poda en verde con rendementos de 4.000 euros como se fixo en Euskadi ou na Rioxa, que explique por que en Euskadi a queima se fai a un 10 e aquí a un 0,5, etc. Eu creo que é moi fácil poñer o ventilador e dicir rumores de barra de bar e poñer eso nunha entrevista. Vamos a ver, entón para que queremos a alcaldes e autoridades se o único que saben facer é trasladar os rumores das barras do bar? O que terán que dar é solucións, e o que terán que facer é propostas, e o que terán que presionar a Consellería para que quite unha medida para salvar esta campaña. O que non se lle pode dicir aos viticultores e ás viticultoras é que despois dun ano traballando, señores non van ter €1 de ingresos. Regalen as uvas, tíranas. E outra cousa, o problema do excedente, tendo en conta que a Ribeira Sacra a maior parte do consumo se fai dentro do territorio galego, se as uvas se malvenden ou acaban comercializándose de outra maneira, entón aí xa desaparece o excedente ou como é o tema. Eu creo que hai que ser serios, e o que se está facendo desde a administración e desde o Partido Popular é rirse daquelas persoas que os están sostendo aí, porque eu creo que se están olvidando dunha cousa, que nas democracias, mediante o voto e mediante os impostos, mantemos os nosos representantes. Non son os representantes os que fan o que lle dá a gana e manteñen un sistema caciquil que no caso da Ribeira Sacra ou acabamos con estas formas de facer política, este caciquismo, ou estamos condenados a máis absoluto despoboamento e irrelevancia e desde logo a liquidar o sector primario.